Ola, bacaloures. Non atopo un bo momento para gravar este vídeo, para contarvos finalmente o que ocorreu con Tica, así que vou aproveitar os nosos actuais paseos, que son silenciosos e tranquilos, sin a súa enerxía, sin os seus ladridos constantes, que se en algún momento nos molestaron, ahora os botamos muitísimo de menos. E nada, para poñervos un pouquiño o día, contarvos o que sabemos, porque o galla souberamos todo, pero non é así. O xoves da semana pasada pechamos os animais que temos vivindo xa en Arzúa, no Paraíso Bacaloura. Demos esas cenas e marchamos a facer a nosa compra, mercar vallas para poder seguir vallando e pechar os animais e darles esas cenas aos animais de Unín, porque agora mesmo non temos voluntariado residente, entón estamos divididos entre os dous santuarios, pois máis que nunca. Cada pouco estamos así nesta situación, nos quedamos sin residentes e temos que estar nos dous sitios á vez. Pois cando volvemos de facer esas tres cousas, os cans dun veciño entraran na nosa finca, estaban na nosa finca, segundo nos metemos no camiño coa furgoneta atopámolos e avanzamos un pouquiño máis e atopámonos a Gorka e a Mica, dous dos nosos cans, que estaban pois pechados no mesmo sitio, dormindo, e faltaba a Tica. Buscámolo por todas partes e non estaba na finca. Pero bueno, Tica é un can de caza que é así moi escapista, a pesar de que estaba xa bastante maior, pois supuxémonos que saíra a dar unha volta. E como está bastante maior, o que fai é nada, salir ao campo de enfrente e darse un volteo, seguir un rastro e volver enseguida para casa. Pero pasaba a noite e Tica non volvía e xa nos tememos o peor. Vinde, va! Efectivamente, fixose de día, empezamos a buscalo por todas partes. Aquí temos que dicir que é unha zona super tranquila porque, bueno, que vedes, pues son estos camiños os que nos rodean, nin sequera temos unha estrada asfaltada que chega ao santuario. Entón, pois, bueno, pensábamos que nese sentido podíamos estar máis tranquilos que en outra zona ou así. Estivemos buscando a Tica incansablemente o venres, o sábado, o xoves propio, o venres e o sábado, e o domingo que nos marchamos a comer con a miña familia para descansar un pouco porque estábamos destrozados, levábamos sin dormir todos esos días buscando a Tica sin parar, fixemos unha pegada de carteles increíble, un buzoneo por todas as casas, por todas as aldeas cercanas, incluso concellos aledaños, coa axuda do supervoluntariado que temos, que a verdade é que se volcou e, bueno, que non fixo unha cousa, fixo outra, fixemos un mapa gracias a Nuria no que íbamos cubrindo as zonas, as fincas que íbamos revisando, metémonos entre toxos e silvas, estou ferida de arriba a baixo de meterme entre as silvas buscando por todas partes e o domingo, cando estábamos de volta para o santuario, de camiño, chámanos a parella que deixamos aquí buscando a Tica e dinnos que acaban de atopalo. Non apareceu? Pois apareceu nunha cuneta detrás do santuario, neste mesmo camiño onde estou eu, que vos acabo de ensinar, que é o mesmo camiño onde colguei un vídeo en stories coa manada dicíndovos estou deixando que me leven, que o busquen e que non se pararan aí en ningún momento, non uliran nada, non detectaran nada. Pois, mentras esta parella estaba buscando, pasou unha veciña paseando co seu can e comezou uliu algo e comezou a desenterralo, e aí estaba Tica, tapado por un pouco de terra, pero sobre todo por follas.
e estaba morto. Vimos que así de primeiras tiña unha incisión no cu que nos recordou a Chucky, porque ese outro tema. Chucky, outro dos nosos cans, ese, a ver se ves ese cuiño pequerrecho que anda aí diante, que vai ca correr. Pois Chucky foi atacado outro día por, pois a ver, a un mes máis ou menos, foi atacado por estes cans. Pero claro, aí foi un pouco culpa nosa, porque, bueno, Chucky é super escapista, trouxémonos, a pesar de non ter vallado aínda, trouxémonolo porque o voluntariado residente se lle estaba escapando todo o tempo, e o outro santuario está moi preto de estradas e tal. De feito, atopou unha veciña na estrada e recolleuno, e dixemos, no, isto non pode seguir así, vai pasar algo, e levámonoslo con nos. E entonces por eso está aquí. Pero outro día escapousenos a nos tamén, que non suele ocurrir. O que pasa é que como aquí non hai vallas, é simplemente a porta da casa e xa pode salir. Entonces é máis difícil contelo. E escapousenos e nada, atacaron estos cans. Houbolle que dar 4 puntos nun lado, 3 noutro, 2 noutro, bueno, en 4 zonas, pues, uns poucos puntiños. Por sorte quedouse solo nun susto, está totalmente recuperado. Entonces, bueno, cando vimos a Tica así, sabíamos que os cans estaban na nosa finca, pois xa supuxemos en plan, bueno, pois morderonlle estes cans, pero joder, non entendíamos como puderan chegar a matalo. E decidimos facer unha autopsia porque víamos tamén cousas raras no corpo de Tica, e decidimos facer unha autopsia. E nada, a autopsia revelou que fora atropelado a maiores. Non sabemos como, porque apenas pasan coches por aquí, o sea, non se contarían en coches ao día, sino en coches a semana que poidan pasar por aquí. E en concreto por esta estrada, ni sequera iso, o sea, de verdad. Bueno, ainda por riba, Tica fora atropelado, había 10 anos, tiñalle pánico os coches, e el botábase a cuneta se vía un coche vir. O sea, é que era o seu instinto, facía sempre. Incluso cando íbamos paseando xuntos, íbamos levando a correa e todo, que sabe que está con nós, que protexemos, que tal, que nos botábamos a unha beira, pois el lanzaba esa cuneta, deitábase e esperaba que pasara o coche antes de reanudar a marcha. E iso que era un can, eso, moi nervioso, moi rastreador, moi tal, pero eso tiña super metido, interiorizado. E bueno, aquí estamos chegando ao sitio onde atopamos a Tica, que esta zona por onde están os cans. Aquí estaba él. E bueno, que se nos fai super raro todo, que non nos encaixa nada, porque por aquí pasamos todos os días, e os nosos cans en ningún momento se pararon ao lilo. Cando se hai un cadáver, xa, aparte de que se xa o seu compañeiro e o poidan detectar, cando hai un cadáver van sempre ao lilo, sabes? O sea, e da igual que hai un pasariño morto, bota aí 3 semanas, pois 3 semanas que van a estar todos os días pasando ao lilo pasariño. O sea, non me ten sentido que este aí o seu compañeiro e que non vayan ao lilo, que non o detecten, e que non ten sentido. Entón a nos feixenos super raro que aparecera de repente Tica aí, cando me estábamos xusto poñendo carteles por todos lados, saiu na televisión tal, e é como se alguén quixera que paráramos xa e que atopáramos, e non sabemos que pensar. E eso, sobre o atropelo ainda por riba, pois foi un atropelo como dende atrás, o sea, non é un atropelo de que se che cruza un can, que xusto cruza cando ti pasas co coche e atropelas. Non é un atropelo con alcance desde atrás, aplastándolle dende a cola e a cadeira, e ata 4 costelas lle romperon, pero desde atrás, digamos, o sea, desde atrás e desde arriba, o sea, non sabemos se foi un tractor, non sabemos se foi intencionado, non sabemos nada máis. Hai alguén nesta aldea que sí sabe o que pasou, pero que non queremos que non lo vaya a contar. Sobre o veciño xa falamos con el sobre o tema dos cans, e que isto non
que isto non pode ser así, porque xa lamentamos non ter sido máis contundentes con anterioridade. Ten 3 ou 4 mastíns, un can cruce de PPP, por decirlo de alguna maneira, bueno, destos cans que se clasifican desa maneira, pero non sabería dicirvos a raza, non é por crucificalo, digamos, non pola súa fisionomía, pero vamos, o sea, como para que vos fagades unha idea, que sí que son cans con grandes, con unha mandíbula potente e que non poden estar soltos todo o día. Vale, que non poden estar soltos todo o día. Se atacaron o can dunha veciña tamén. Bueno, e se lle dixemos isto claro, esperamos non ter máis problemas deste tipo, pero bueno, pois a Tica xa non nos lo devolven. Decirvos que Tica estaba feliz aquí, pero feliz, como había moitísimo tempo que non o víamos, porque tamén, bueno, fomos traendo a cada un dos cans, faltanos 2 por traer, por un motivo, ¿no? E Tica foi porque, bueno, porque Tica hai que estar moi encima del e o voluntariado residente está super, cando hai, ¿no? Está super desbordado porque se atopan de repente con ter que levar un santuario prácticamente e teñen moitísimo traballo e non lles dá a vida. Entonces, Tica, como atropelaran, pois perdera a capacidade de facer física por si mesmo, entonces facíase todo encima e bueno, a higiene moi importante e tal, e bueno, de vez en cando comezaba con irritacións, con chagas tal, e estaba nun deses puntos e non queríamos saturar máis a xente que estaba ali, entonces trouxémonolo para aquí para curalo nós. Xa se lle curara todo, tiña a barriguiña completamente curada, bueno, non sei, estaba moi ben e estaba sobre todo feliz porque se sentía como super libre por aquí. Salíamos de paseos, son paseos super relaxados porque o que vos digo, non hai coches, non hai nada. Logo estaba con nós mentras construíamos, mentras vallábamos, deitábase na finca ao sol e a súa cara de verdade que dicía todo, era unha felicidade plena, tío. E de feito tiñamos como un mal presentimento porque era como que o víamos tan feliz. Me lembro da última vez que estábamos traballando na zona das Coellas e fomos a por el e o collemos coa correa e venga, vamos para a camiña, tal, e non se quería levantar e joder, non se quería levantar, hasta nos rayamos en plan, ai Dios, vai estar, sabes, vai pasar algo, vai estar enfermo, vai non sei que. E cando por fin o convencemos para que se levantara, estaba completamente normal, e o día seguinte e todo estaba completamente normal. O que lle pasaba é que estaba tan a gusto, que nos estaba pedindo ca mirada, porfa, 5 minutiños máis, e nos pensando, será que lle pasa algo? E agora non sei, como que teño metido eso aí de decir, tiña que ter dado 5, 10, 15, 20, unha hora máis o que fixera falta porque era dos teus últimos días. E estabas disfrutando tantísimo. E non sei, bueno, son gilipolleces que se pensan cando xa non se pode facer nada e xa non podes. Pero que con toda esta mierda e con todo o sufrimento que temos e que estamos pasando fatal e que temos imaxes grabadas aí a lume na cabeza, quédome con que chegou o paraíso Bacaloura e que foi super feliz aquí, aínda que fora por pouco tempo, pero foi, no, e volvemos a reencontrarnos porque pois era o meu neno da alma e boitaba moitísimo de menos e por lo menos pudemos ter uns últimos días xuntos e nada máis.